Da cá, da cá, da cá, da cá, da cá un vello, non seixas má, non seixas má, non seixas loca, dá cá un beijo da túa boca. Agora, como aquí nos pobos non há nada, fillo, pois se tiveron que ir ao País Vasco, outros pa Madrid, outros pa outro sitio, pa França. Ah, eu teño tamén unha filla na França con tres fillos, e se teve que ir de aquí porque aquí non había traballo para o seu marido é portugués, é da Guarda, e casou aquí ca unha filla miña, agora están na França, están como os reyes, sabe? O meu nome se apellida Consuelo González Reyes, e eu sou española e falo portugués. Reinan los patriarcas, reinan los profetas, reinan los apóstoles, reinan los mártires, reinan los que viven su fe, reina de las vírgenes, reina de todos los santos, reina concebida sin pecado original, reina subida al cielo, reina del Santo Rosario, reina de la paz, Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo. No ves como el canta? I l'aldea de pedra. Despois tes que cantar. No ves lo que lembra. Es que está un poquito, tiene el, Tiene la memoria un poquito. Sí, tiene un poquito de Alzheimer. Sí. Raparigas do meu tempo. Espera, Domingo, un poquito. Anda pa cá. Ahí no, ahí vas a cantar tú. No, sí, yo no sé cantar. No, pues no es cantar lo que estás diciendo ahora. Vamos a ver, vamos a ver. Anda, anda. Rapazes da minha idade, raparigas do meu tempo, nasci casem mocinhas e desfrutem da mocidade. Antonia Set Pinto y 77 años. 77. E ele 80. 80. E o nome dele? Domingos Gomes. Dilo o nome. Domingos Gomes Rodrigues. Domingos Gomes Rodrigues. Deixa Oh, no, no. ¿No ves cómo él canta? I l'aldea de pedra. Coa sangre da matanza mesmo. Coa sangre do De cochino. Cochino. Sí. Tamén se lle detan todos os aliños igual, todo se lle beta igual. Menos o lomo non. Lomo se lle beta un poquinho de pimento e o allo e agua. Cando deixan chelo con aceite, le untas aceite e xa está. Un cura era o amo casi. Si facía o que mandara, o que casi quería o cura. Era o que había entonces. E estaba xa e estaba traballando por aí no campo. E o domingo pagaba os domingos, sin día traballar. Pero si tú non, si hai un día á misa non me pagaba o día. E algún pobre que ia para aí facer leña para queimar, para quentarse aquí no lume. No día á misa non le pagaba o día. Era así na vida. A vida foi así, na que non a coñece esta xente nova, que non coñece de fora. Esta vida foi moi dura. Na vida do Franco foi moi dura. Que a miña mãe, cuántas veces estaba esperando que alguén le vendera un poquinino ou le dera un pouco de aceite para facer unha sopa. Esta vida foi así, né? E claro, esta xente, o capital era o que le interesaba facer así, né? E tiña que ir andando a traballar, estaba traballando todo o día andando, 9 quilómetros por a mañá e 9 quilómetros por a tarde, despois de dar ali 8 horas a traballar. Despois de dando 8 horas a traballando, andando para Freira. E aquí viñas e comía o que te tiña, si eras casado a muller e si eras mozo, tamén. Ti tiña unha sopita, unhas sopas comía. Si tiña un feixón comía. Si tiña unhas couves, tamén comía unhas couves. O que veía. A vida foi moi dura, na vida nosa. Aí detrás desa serra, iso todo é Portugal. Todo por aí, todo estamos rodeados de Portugal. E aquí han vindo a traballar portugueses e vamos e vimos, o sea que nos hemos criado como quer que di que con eles. Aquí han vindo a traballar moitos portugueses e hemos tido moita amistade con eles. Ah, e aí logo na fronteira, e todo pasaban pa cá, pa lá, pa todo, antes o contrabando e todo. Claro. E mesmo agora sempre A traballar e a todo. Xa despoblado porque se empezou a dir a gente po estrangeiro de pa aquí, que se sacaba máis que aquí en campo. E entonces esa gente pois ya non ha volto ao campo a maioría. Ya non que últimamente a agricultura pois non está moi apoiada e estes pueblos pois queiras que non son agrícolas, non hai industria, non hai outras coisas, pois si falla a agricultura, falla o pueblo. Entonces, E agora pois non pode vir naide pa aquí porque este ano a aceituna, menos mal que son os tractores. Mal ha dado pa pagarle aos que non la han collido. Claro. E despois a non nos queda labral, mondal, estercal e todas esas coisas e non nos queda nada. Gente que non solo nos queda o que fixemos nós. Sí. E non todo aínda. E entonces gente que teñen que pagar tanto modernizala tanto, entonces a población de por aquí xa digo acabando, porque claro, agora unha persoa aquí ten que estar moi mecanizada pa poder ser pa vivir. E as fincas pois non son de moi grandes e a terra tamén non é así un regadío nin unha coisa desa. E claro, antes que invertir nun equipo grande, pois a gente xa tivo que dicir. Claro. Os que hemos invertido algo, pois andamos agora mal, porque mal. Agora tes un equipo, agora o produto non te vale, así que agora non sacas nada. E ese é un dos problemas de despoblarse o campo. No, es que están varados ahí y no quieren ir. Buenos días. Era de Laza, era filla única. E pois o genro, cando ia, limpaba as facendas que tiñan, e dicía a muller: "Ah, non quero nem a hierba". Me entende? Digo: "Entendo", le dicía eu, entendo. Ai, nem queren a hierba sequera. O meu genro, todo a segar, cando vai, e nem queren a hierba. E ela me dicía para mí: "Enténdeme?" Digo: "Entendo, entendo". Sí, correcto. Mira, me acuerdo cuando estaban los guardias E non todos os pais sabían falar pues en estaban portugués. charlando quien fuera la Pepa, Claro. portugués. Y baja el sargento y le dice a la Angelita: "Pero vamos, tienen poca vergüenza, que se saben que es aquí el cuartel y ven a las portuguesas aquí casi comprometiendo". Y dice: "Ay señor, si estas son españolas". "Pero ¿cómo españolas si están hablando portugués?". Porque aquí, no sé si lo ha observado, que hablan la gente mayor unas para las otras el portugués. Siempre. Pero ya menos, ahora ya no. Eso La se Pepa y la ahora no hay nadie. Toña, Ahora algo. no encuentras a La Pepa y la Toña. Las únicas. Ah, no, la Margarita y la Margarita y la Kika. Y la Kika. A xente nova que queda solo é a xente que ve de chi, é a xente que queda. Non, quedan tres ou cuatro rapaces. Bueno, rapaces, pero rapaces, os rapaces son Son pequenos. Son solo hai tres que van á escola. A Puebla de Sanabria, a Puebla de Sanabria. Colle un autocar na carreteira e van a Puebla. E colle un autocar en Puebla e baixan outra vez á carreteira a Calabor. A relación que teníamos en Portugal e en España era que había a fronteira estaba cerrada. Agora a fronteira está aberta. Tú podes ir a Portugal e eles poden venir allí, compran allí e nós vamos a comprar a veces a Portugal. Mañana, o domingo que ven, vamos a unha festa que se chama Santa Rita, a un pueblo que se chama Terroso, que hacia a serra. Vais a Braganza e colles así para arriba e vais a esa festa. Hai outra que é a Señora da Serra, que xa foron. Eu non fui este ano porque non pude. E non fui. Pero hai e cos portugueses, eu vou a Portugal e eu falo cos portugueses igual que con vosotros agora, porque entendo portugués igual que a pena máis que teño eu que non hei ido nunca a Galicia, que diz que é moi bonita. Que te perdes, Santiago. Diz que é moi bonita. Moi bonita, diz que é Galicia. Levan uns gatos de cura e unha vella de pundón. Pois che Calabor sempre ha estado así. Non vai a estar. Agora hai menos xente que antes. Antes había máis xente, agora hai menos, porque a xente se ha marchado á ciudad a ganar as perras. Si non hai medio de vida. Isto, antiguamente, de sempre, por naturaleza, e como comarca corresponde máis a Portugal. Como veis, para ir a España tenemos que pasar un puerto aí, que no inverno hai veces que está 8 días cerrado, polo menos antes estaba nevaba e estaba e era máis difícil pro cuando facía mal tempo e todo eso. Sin embargo, por abaixo ya hai chan. E claro, había máis contacto con. Cuesta debaixo, cuando as fronteiras o permitían. Pero antiguamente a historia esta que digo, que leí un pouco aí do abade de Badal, de Bazal, que é onde está o aeropuerto ese, de aí de Braganza. Pois di que, claro, isto unhas veces era como normal, al ser fronteira, antes de establecerse ben, unhas veces eran invadidos estos pueblos polos portugueses e saqueados e tal, e outras veces eran invadidos polos portugueses polos españoles. E andaban nestas lutas, non, uns cos outros, e viñan os condes de Braganza e tal. Se os portugueses habían feito algunha fechoría por aquí, viñan os condes de Braganza e arrasaban outros tantos pueblos de Portugal. Logo viñan os de Portugal, facían outro tanto con estes de España, limítrofes. E entonces, bueno, había esas cousas pero a xente en sí, de sempre, ao ser pueblos veciños, pois levábanse ben, a xente procuraba sempre levarse ben e arreglarse uns cos outros, comprar alí ganado, carne, o que fora, ou ir a vender, o que pasa para vivir uns cos outros. Toda a vida he tratado con os portugueses, pero nos entendemos, le entendo todo. Digan unha cousa, digan outra, le entendo. E eles nos entenden a nós. Casi todos os portugueses, pasa igual que en España, que hai sitios en España. Mira, eu mismamente vou a iso, ao norte e aos vascos non entendo. Os vascos non entendo, sen embargo os portugueses e os gallegos sí. Nos entendemos. E igual pasa en Portugal, me han dito tamén portugueses que hai zonas de Portugal que non os entenden nin, eles mismamente non os entenden. Zonas de Portugal. Sí. E así te digo. Sí. Pero despois os portugueses, aunque entendemos o portugués iso toi galegos, pero nós falamos sempre o castellano. E despois temos outra cousa, que falamos o castellano. Escuta. Falamos o castellano porque vamos á escuela, cando fomos á escuela, que chamamos a escuela, as maestras, pois elas mos ensinaban o castellano. Non era a nosa palra, non era. E nós, pois, aprendemos todo. Porque se quero agora, en vez de del, se veo aquí que viene un castellano, pero en vez de decirle, Carvalho, o que a fala miña de aquí é Carvalho. Pero se falo con unha persoa que veo que é un castellano, le digo un robre, un almendro, unha higuera. Ese é Carvalho, almendra, a figueira. Carvalho igual que Carvalho, en Galicia será Carvalho e a figueira, tamén. unha figueira. Claro. E todo así. Esa é unha palabra que temos nós aquí. E unha cabra, pois nós é cabra. Cabra tamén. Un hijo, nós chamamos en parla de aquí o fillo. Un fillo, igual que Portugal. Fillo. E Galicia tamén dirá fillo. O fillo. E las patatas, patata, nos dicimos patata. Unha guinda, desas que pican, unha guinda, chamamos ginja. Ginja. Pero despois los portugueses, pois tenen fala tal como unha naranja que decimos nosotros unha naranja, eles dicen laranja. Ya. Entonces dá todo así que nos entendemos las cosas, todo. Auvira, ya auvira, auvira do mari, as portas da Auvira son boas de dari. E ave canta la Auvira, ai Auvira é coisa boa. Esta mañá só andaba por aquí. Tu sabrás, eu já te expliquei, foi uma ordem ministerial que veio dizendo que a Olivença era espanhola e que havia que falar a espanhola, não a portuguesa. E a raiz daí, pois isso. Isso quando é que foi? Até pois isso lá nos tempos do franquismo, como foi tão bom. Não serão vocês franquistas, não é igual. Me é igual. Como em tudo tinham que meter as ventas e nada. E tá, mira, um irmãzinho mais pequeno. Já lhe ensinaram a falar a espanhola. Mas a minha mãe e o meu pai diziam: aqui vamos a falar assim, hein, filho? Assim. E sempre falávamos a portuguesa. Mas logo já, quando saía já, ainda podes falar, filho, porque aqui vem Claro. e nos dão. E como a guerra civil aqui foi tão dura e tão criminal, pois isso é mais que o mestre lá na escola, quando, claro, era lógico, porque aqui toda a gente pois falava a portuguesa então enquanto havia, vinha com a regra, põe lá a mano. E vinha aí dar-te. A próxima vez que isto, em vez de 7, lhe dou 8 ou 9. E claro, pois esse foi o motivo de que fosse perdendo. Mas já muita gente da tua idade que já não fala português, somente espanhol, não? Não Olivença muita gente não. É que a mim dá-me raiva, porque é que mesmo a Remédios, e a outra que era a minha prima Cacilda, e a Remédios está casada com o Emílio. Essas falam a português. Falam a português, mas... Mas nem sempre, não? Não, a mim dá-me raiva porque ao melhor princípio a falar com elas a portuguesa e da portuguesa princípio a espanhola. Digo, tu estás toda tonta, estás parva. O português cá de Olivença, pois, está muito espanholizado em um sentido, hein, que fala assim, pois, o lunes, o martes, me entende? O jueves, quando é segunda-feira, terça-feira, me entende? E nessas questões está bastante. Eu acho que as palavras que foram novas, porque o português, eu não sou linguista, mas o português em Olivença, depois de 1801, ficou assim, como uma ilha, não? E então não tive a mesma evolução que o português de Portugal. É lógico. Então as palavras novas que chegaram, por exemplo, carro em português, para nós é coche, porque é uma palavra nova. E também palavras que têm que ver com as instituições oficiais, por exemplo, os dias da semana, já mudaram. Somente a gente maior é que conhece segunda, terça-feira, claro. Mas já é o lunes, o martes. Sí, é uma maneira de aportuguesar palavras que são espanholas. Há alguns dias, uma pessoa idosa de 82 anos nos entregou uma série de palavrinhas que são talvez propriamente oliventinas, mas muitas delas têm raiz portuguesa. Eu vou comentar algumas delas, como por exemplo, feticeira, uma bruxa, furruxento, que tiene herrumbre, gafanhoto, é o saltamonte, paneleiro, uma pessoa pelota, preguiça, pereza, e penico, orinal. Este é o portugués aquí que o dice aquí o señor é portugués aquí da vila. Sí. Se non dialecto va a Lisboa e non entende a metade das coisas. Vos que diríades que vos desen clases de lagarteiro? Pois ya sabemos. Ya sabéis. Sabedes escribilo, por exemplo? Sí. Sí, pero algunhas palabras no, porque hai sonidos que non se poden escribir. Por exemplo? Que sonidos non se Por exemplo, casa. Como escribes esa? Podes escribir, pero casa non se pode escribir. Non me gusta criticar a naide, pero os hai que siguen empeñados que isto é portugués e siguen empeñados que se escriba NH e LH. Me parece moi ben, estamos nun país libre, pero razonamento non ten niñún. Se que non hai razonamento. Tanto a gramática e a ortografía han cambiado durante o siglo e unha lengua, sea escrita, sea oral, que non sirva pa entenderse, non sirve pa nada. De maneira que si quedamos de acordo en poñer L e poñer ñ, pois se pon. Pero era bo que todo o fixéramos igual. Non va, os portugueses, desde logo, non van a quitar a NH e te ponen España en tal fronteira con a NH, pois fain ben, non vamos a dicir que poñan ñ. Pero entre todos os que son de o tronco galaico antigo, pois podíamos moi ben, que, pero en a mesma Galicia, xa has dito, hai xente que está de acordo con a normativa e hai xente que non. Claro, pois aquí que pasaría? Pois son tres lugares. Nós dicemos, iso é unha costa abaixo, en A Seña dicen iso é unha costa abaixo, e en Valverde dicen iso é unha costa abajo, con a J castellana. Que letra puñemos que? E como conjuntábamos isto? E eu que si sei que se o poño en mañego, un valverdeiro entende o que digo e un lagarteiro tamén. Pero se escribo en lagarteiro e poño costa abaixo, le gusta, e se poño costa abaixo, di, ya estás escribindo en mañego. Fijeu, e son tres lugaritos de Chichinabo. Para que veas como é a coisa. O portugués aquí somente, até agora, que agora xa estamos a dar clase de portugués nas escolas e tal, mas até agora o portugués de aquí somente será falado. Escrito non, porque a maioría da xente que fala portugués era xente que non tiña posibilidade de ir á escola, que eran analfabetos e por eso foi evolucionando a lingua portuguesa, foi evolucionando. Nel momento que comeza a escola xa non se escribe tampouco portugués, aunque xa aprenden ya a leer e a escribir, mas xa non é en portugués, xa é en español. Por tanto, aquí o portugués que existe é solo de falar. Herrera de Alcántara é un pobo moito máis antiguo, xa na Edad Media xa existía Ferrera. Cedillo no existía, esto era todo monte, e era unha terra que pertenecía á encomienda de Herrera. Entonces, en Herrera falan un portugués, mas é un portugués moito parecido al de la zona de Galicia, a zona vosa, o portugués é moito parecido a la zona vosa, que é tamén moito parecido a esta lingua que aquí que chamamos do Valle de Xálima, que son os cuatro povos, San Martín de Trevejo, os cuatro povos que hai. Herrera é un portugués que leva unha evolución de entonces pa cá, mas quedou moito máis estancado e é un portugués moito máis antiguo. A forma de palrar, porque dicen falar, aquí é palrar, a forma de parlar de a frontera con Portugal desde Galicia é a mesma. Bon día. Aí toda a fronteira, toda. Bueno, vamos á Guarda, vamos a Coimbra, vamos a Santiago de Compostela, que ya estive, iso todo, que ya corrí, falaba portugués. Os galegos tamén falaban portugués, máis que o español, porque os galegos logo se coñecen.